Coa vista posta na Festa do Tinto, Ribadumia lanza a segunda edición do seu concurso de tapas, un evento que se vai celebrar os días 16, 17, 18 e 19 deste mes e que serve de antesala para a festa que vai ter lugar entre o día 30 e o 2 de xuño. O que pretendemos é poñer en valor primeiro a gastronomía do Concello de Ribadumia. E poñer en valor, por suposto, o sector hoteleiro, o sector das cafeterías, dos restaurantes daqui deste concello, non? E as persoas que veñan desde outros puntos, pois que poidan conocer precisamente primeiro o concello e segundo, pois a gastronomía que temos aquí. Os hostaleiros ribadumienses están encantados con esta iniciativa, din que non agardaban o éxito acadado na súa primeira edición o ano pasado, agardan pois repetilo e se cadra conseguir que se achegue aínda máis xente aos locais. O ano pasado foi un éxito, de verdad, non contábamos con que tuvera pois tanto éxito, de feito falo polo meu negocio, tuvemos que facer mis emplear de novo xa o primer día porque nos quedamos sin nada e bueno, a verdade que non se esperaba que tuveramos tanta clientela a propósito polas tapas. En total participan 7 establecementos que ofrecerán petiscos do máis variado. Hoxe na presentación xa nos amosaron dúas das propostas que poderemos degustar. Isto é unha tosta de polvo a feira con cachelos, os cachelos con cebola caramelizada, polvo salpimentado con pemento dulce picante, rociado con aceite de oliva, vai pousado todo nunha cama de tosta. Está inspirada nunha merenda clásica un pouquiño na casa de meus abuelos que tomaban viño tinto con queixo. Entonces, bueno, dai ben a idea, entonces é unha mermelada feita con base de viño tinto, está acompañado dun queso de alzuollo crujiente. Entre as tapas candidatas elixirase unha gañadora. O 50% da votación dependerá dun xurado experto, a outra metade do público que complete a ruta e valore todos os petiscos. Entre eles sortearánse 2 entradas para o xantar de confraternidade da Festa do Tinto do vindeiro 1 de xuño. Que as persoas que clientes pois que participen, pois evidentemente tamén vai haber sorteo precisamente para esa entrada do xantar do viño tinto dos Salnes.